A aldea de Nadal de Fefiñáns quere converterse por segundo ano consecutivo nun dos grandes reclamos destas festas en Cambados. Este ano o poboado muda a súa fisionomía para facelo máis atractivo, pensando en especial na rapazada. O ano pasado era máis estética, máis de pasar polo medio, poder vela. Este ano queremos que os nenos que xa o Covid pois se está remitindo, que podan interactuar nela. Vamos a habilitar unha caseta para que podan entrar dentro, para que podan disfrutar dele, un pasillo máis amplio para que a xente poida circular ao redor, cun pequeno estanque, con luz. A aldea vai inaugurar este mesmo xoves coincidindo co acendido do alumeado de Nadal. A decoración mantén a súa esencia con dous puntos destacados, a Praza do Concello e a da Xuventude. Na Praza do Concello vamos a instalar un árbol natural de 40 metros, en vez de instalar as palmeras, decorar as palmeras, queremos decorar ese árbol grande co regalo aos pés para que quede, digamos, un entorno moi bonito, unha foto moi bonita. Tamén imos a poñer un reno xigante de 15 metros na Praza da Xuventude. A ornamentación esténdese por distintas rúas do centro e tamén por todas as parroquias. En total, o Concello inviste 30.000 euros. Non podemos competir con cidades ou con povos daqui da comarca do Salnés no orzamento do alumeado. O noso orzamento é moito inferior. Hai concellos na comarca que van a invertir máis de 100.000 euros e nos vamos a invertir 30.000 euros. Pero nós temos unha ventaxa que outros concellos non teñen, que é o entorno, o patrimonio. Unha das novidades deste ano será unha food truck en Fefiñáns con chocolate e churros. Estará disponible dende este mesmo xoves e ademais terá fins solidarios. Imos a instalar unha food truck con chocolate con churros para repartir entre os nenos que veñen aquí en Cambados. Imos facer un concerto para os máis cativos, aquí tamén na Praza de Fefiñáns, para que disfruten do alumeado con música. Imos poñer unha carpa para que eses nenos que veñen aquí a Cambados ese día a ver o encendido do alumeado, pois que tragan xoguetes usados, xoguetes que teñen na casa que xa non usan, que non os usan, para que os entreguen e nos poder repartilos nas familias de servicios sociais e tamén coa asociación que hai en Vigo de cada neno un xoguete. O goberno local promete máis sorpresas para este Nadal. Serán desveladas ao longo desta semana.